darse por sentado, non? Que o franquismo conseguiu unha sociedade calma, unha sociedade calada, unha sociedade sumisa, non? Entón, saber que houve loita xa é un punto, e saber que as mulleres estuveron nela é o que agora estamos tratando de traballar en moitos ámbitos da xeografía española, desde a historiografía de xénero e desde a historiografía que se preocupa pola historia social en xeral tamén, non? A presencia femenina. Bueno, durante moito tempo a razón primeira que se deu cando un investigador vía mulleres neste tipo de protesta é que reducían o grado de represión. É dicir, entendíamos que as forzas de represión do orde público chamadas daquelas, non? Ao enfrentarse con mulleres, reducían o grado de intervención, o grado de violencia, o grado de penas despois, unha vez que chegaban aos xulgados esas problemáticas. Moitas mulleres tiveron que facer que estar menos tempo na cadea que os homes, polo mero feito de que os xuíces desprestixaban a súa presencia como un axente de confrontación, digamos así, non? Tamén se alegaba moitas veces que eran ou viúvas ou mulleres de homes que estaban no traballo ou que non estaban nese momento e que elas non lles quedaba casi máis remedio que facer fronte, non? A ese conflito, non? Eu penso que tampouco esa é unha razón válida. O que sí que penso que é unha razón válida é o papel das mulleres nas casas rurais. É dicir, elas eran mulleres, pero non eran mulleres do fogar, non eran amas de casa, eran membros da casa, a casa entendida en términos de explotación, de traballo, e como tal representaban a súa familia, teñan unha identidade que lles permitía representar a súa familia, e como tal defendían os seus. Era unha loita individual, non entendida unha loita solitaria, individual no sentido de que calquera loita, calquera conflito é unha posta en escena, chamémoslle así, non? E moitas veces as mulleres entendían que as estrategias máis útiles era de ir sola. Por exemplo, mandaban moitas veces algunha rapaza sola, porque a rapaza non lle fan nada. Mandaban moitas veces os débiles, non? O débil da sociedade era o que podía actuar, non digamos impunemente, porque o franquismo impune deixou moi poucas cousas, non? Era un réxime moi recalcitrante na represión, pero moitas veces era condescendente. Entonces utilizaban mulleres viúvas solas, moi vellas, con moitos nenos, que dicían, a esta non, pero era unha toma de decisión colectiva, xa fora da casa, xa fora da comunidade, xa fora das propias mulleres. Por tanto, esa idea de unha muller soa, témola que ver como unha estrategia. E despois a estrategia moitas veces levabas a actuar en grupo, en colectivo, non? As veciñas, pon moitas veces as fontes documentais do franquismo, pon as veciñas de tal sitio. Moitas veces nin as identifica, non? Non lle importaba o suficiente para ter un nome. Moitas veces cando está sola é la esposa de, que iso é moi indicativo de como trataba a muller o franquismo. Ni siquiera lle daba unha entidade real e, por tanto, non lle daba entidade política. Nunca era unha opositora, nunca era a que choraba, que laiaba, que berraba, non? Dentro desas loitas, as mulleres tamén xogaron co estereotipo. O estereotipo funcionaba para as autoridades, pero elas sacaronlle partido. O sea, os berros eran de locas, e con iso iban ben, porque despois, en caso dunha represión maior, sempre podes esgrimir algún tipo de febleza, non? Entón, vese moi claro esa idea de como berran, como loitan, non? Que levan para loitar? Que teñen elas? Elas teñen os seus berros, a súa voz, os seus corpos febles, non? Pero en moitos casos collen un fouciño, que dice moito. Como estou loitando? Como unha ama de casa? Non. Como unha señora que traballa no agro. Como meu fouciño. Un fouciño que non unha fouce. Un fouciño que remite a traballo menor na casa. Porque eu sei quen son. Son unha muller dentro da casa. Pero o fouciño é a miña ferramenta de traballo, non? E tamén dá unha impresión de isto non estaba preparado. Volveronse locas, estaban traballando na eira, viñeron co fouciño. Non. Iso nunca é así. Nunca é porque sí, nunca é unha, non sei, unha loucura casi, non? Como moitas veces as fontes escriben. E se volvieron locas, sí, non? Ou perdieron la cabeza aí, outra maneira de menospreciar a formación de contestataria das mulleres, non? Durante moito tempo a historiografía vivíamos pensando que era a fame, que era a pobreza o que levaba a xente a responder, a contrariar o poder. Hoxe en día temos moi asimilado que é unha construción social, non? Necesitas identidade, necesitas agravio. A psicoloxía social ten moitos estudos que demostran que fan falta esta construción cultural da protesta, non? E nese sentido as mulleres construían a súa propia protesta, porque se teñen que constituir como colectivo indignado. Para iso necesitas construir a protesta, necesitas falar ca veciña no lavadoiro, na feira, no camiño, indignarse todas. Creer que hai xusticia hai que facer algo, porque iso non se pode consentir, non. Crear un nos outros frente aos outros, porque senón non hai conflito. Un nos potente, que despois elixe a estrategia de tú só ou nos contigo. Cando falamos de estrategias, non? Falamos dunhas estrategias, dunhos modos que veñen de seu, non dun papel pactado de tú poste primeira, despois vou eu, non. Son maneiras que xa están na socialización mesma da comunidade, en conocerse, todo Dios sabe cal é a que máis
ferrote ten dentro das mulleres, a que mellor fala, a máis, non, vanse conocendo todas e a partir de aí, con esa identidade creada como nos, van organizándose, non? E con respecto, casi todas as, moitísimas, polo menos, a maior parte das protestas que conocemos son protestas nas que homes e mulleres teñen, digamos así, van conxuntamente, pero os roles moitas veces son diferentes, e moitas veces son as mulleres as que teñen, digamos así, a cabeza, por iso que comentaba, pola reducción de represión que supoñía o corpo feminino. As fórmulas de contestar máis usuarios foron aquilo que entendemos hoxe como resistencia escotiá. É dicir, abertamente houve moito menos mobilización social que maneiras de contestar máis, digamos así, indirectas, máis escondidas, máis coa cara tapada, digamos así, máis protagonizadas por débiles, e xa che digo, forma parte dun entramado de facerse menos visibles á represión, porque estamos no franquismo. Estamos nunha sociedade completamente heteropatriarcal. A Araceli Freire, que fixo un estudio moi interesante sobre o monte comunal galego, e ela puxo cifras ás mulleres que aparecen loitando polos montes veciñais, non? E vese como, por exemplo, as mulleres tiñan unha presencia enorme en temas como o pastoreo, que estaba prohibido. O pastoreo nos montes veciñales estaba constituído como delito, é penado. Primeiro con multas económicas e despois se reincidías con multas enormes que podían desalentar calquera economía familiar campesiña e despois con penas de condena. E ainda así, moitas veces eran as mulleres as que tiñan esa representación de levar o gando ao monte como maneira de insistir na súa forma de usar o monte, que era unha forma agraria, gandeira de usar o monte antes de vir o franquismo. Entón, moitas veces encontramos mulleres neste tipo de represión máis cotiá, neste roubo pequeno, neste desacordo puntual, nestes rumores que pasan, nestas... formar un descontento non tan aberto, pero cando descubrimos este descontento aberto, esta resistencia, digamos aquí, que pon cara, que tú eres un guardia civil, tú eres un representante do sistema político franquista e eu vouche dicir que penso de ti ou vou facer algo que che quede claro que eu non son sumisa, temos mulleres tamén. E cando eu digo resistencias, quero sinalar que non estamos falando de oposición ao franquismo. Iso é outra cousa, na que tamén hai mulleres. Na guerrilla tamén hai mulleres, no exilio hai mulleres traballando. Pero estou me referindo a un día a día, no? A unha vida cotiá que eles enfrentaban como, bueno, o franquismo é o que hai, no? Asumiron que ese era o sistema político que lles tocou vivir, esta expresión utilizan moito. A motorización do campo, a partir dos anos 60-70, deixou atrás a muller. Deixoulle espacios que antes eran asumidos por ela, deixou na fora. Os tractores son cousa de homes, entre outras cousas porque os cursos destinados a aprender a mover os tractores eran para homes, iban destinados aos homes. Entón, hoxe en día, cando se protesta, as mulleres deixaron de ser a norma, son a excepción. Cando hai unha manifestación regrada do mundo rural, se posa contar varóns e posa contar mulleres, o número de varóns é enorme en comparación con as mulleres. As mulleres, certamente, coa modernización, usamos esa palabra, do rural galego, do campo galego, perderon esa representación da casa. Entón, quedan na casa. Pero casa xa fogar. Nos 70 a cultura campesina esmoreceu. E a idea de casa como era antes, a idea dun conxunto, do inmoble no que se vive e da explotación, querebou. Ahora temos unha muller dun empresario agrícola, que foi o que conseguiu o franquismo, que foi o que conseguiu esa introducción de novedades da Revolución Verde, non? Ese tractor, ese adubo químico, esas cousas, non? Deixaron a muller na casa. Unha muller que agora limpia moitísimo máis porque temos azulexos. Unha muller que se viu máis cerrada na casa. Temos moitas máis tarefas, cambiou hasta a maneira de facer de comer. É moito máis complexo que poñer o caldo a ferver. Entón, que che daba tempo a ir fora. O monte deixou de ser cousa de mulleres. Que muller vai agora ao monte? Se o monte é un forestal, cousa de homes. Só tens que ver as comunidades de montes, cando hai unha reunión, que número de mulleres hai? Vamos, de ínfimo a ínfimo. A que son moi sangradas, teño unha presidenta, bueno... é o raro, é dicir, as mulleres coa democracia, certamente, ganamos o voto, ganamos moitísimas cousas, pero perdemos no agro, en sí, moita representación.